A situación créase agora, non se crea antes. Antes non había condicións que favoreceran o seu retorno, neste momento sí. O grave é que teñamos un goberno que non quere actuar, e iso é o que a mí me parece importante. Pregaríalle tamén que vostede non nos tome por parvos, porque aquí non se está impoñendo nada. Aquí é a familia quen se dirixe á Xunta de Galiza e quen se dirixe ao resto dos grupos pedíndonos que axudemos nun momento porque non teñen materialmente recursos como para poder traer aquí a colección e que ademais están dispostos a cedelo gratuitamente para que se expoña, porque o que queren é salvagardar o patrimonio dos seus pais. E creo que isto a vostedes deberíalles preocupar un pouco. E mire, non debería de falar de exposicións, porque o PP na Xunta de Galiza gastouse en torno a 5 ou 6 millóns de euros en exposicións efímeras. E cando hai posibilidade de, con moitos menos recursos, ter e dotar de sentido espazos que están baleiros, non nos veña vostede aquí falando de non sei que de exposicións. Mire, se o problema son os puntos 2, 3, eu retiros. E podemos votar. O Parlamento insta a Xunta de Galiza a promover os pasos necesarios para salvagardar e recuperar para o patrimonio cultural galego a colección do patrimonio etnográfico de Benigno Airit. Eso sería un acordo de mínimos que deitaría unha mínima posibilidade. Se o resto dos grupos están de acordo, só falta saber se o Partido Popular está por a labor, aceptamos unha emenda in voce e votamos ese texto, porque se realmente están pola recuperación do patrimonio, eu xa digo, a mí o que me preocupa é que a Xunta de Galiza faga algo, porque até o momento, a pesar das reunións, o que teñen é negativas. E isto está nunha situación grave, entón, demostren vostedes que realmente teñen vontade de ser útiles, porque miren, aquí hai moito máis que o problema dunha familia. Aquí está condensada a historia dun pobo. Galiza puxo en marcha un museo, como é o Museo do Mar, para poñer en valor o patrimonio que supuxo a memoria dos nosos mariñeiros e mariñeiras. Vostedes danlle as costas a unha parte da historia deste país a que, por certo, tanto lle debemos. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Pasamos de seguido á proposición de lei